A difícil situación xerada pola suba do carburante estáse a ver lixeiramente atenuada polos bons prezos que acadan algunhas especies na lonxa da Guiño. É o caso do ourizo, que chegou a alcanzar os 14 euros, cunha media sostida de entre 10 e 11 euros. O ourizo podemos decir que fomos menos días, que estivemos extraendo menos días que o ano pasado a esta fecha, e os ingresos son superiores. Son superiores porque a media realmente, xa non digo o precio que chegou algún día a 14 euros e pico, senón que tamén digo que a media é moi boa. Podemos falar dunha media de 10 euros ou de 11 euros, cando isto aínda non se conseguiu desde que levamos andando o ourizo, claro. Outra das especies á alza é a ameixa roxa, que veu incrementado o prezo ante a escaseza de recurso. Despois da ameixa, pois estamos indo a unha zona pequena de rosa, que realmente é unha maravilla, porque a rosa desde aí temos pouca, que é lamentable, pero que a rosa con 4 ou 5 kilos a casi ganas o día, porque está ainda unha media de 14 ou 15 euros. Leva así 2 anos, incluso ca pandemia, isto é algo que é impresionante. Tamén é porque hai pouca, pero con todo eso pois non temos ningunha queixa. Os mariscadores aguiñenses complementan a súa actividade coa captura de navalla e percebe, co obxectivo de diversificar a oferta en lonxa. Os prezos destas especies non son tan estables e dependen do incremento da oferta no mercado, pero dende a confraría fan un balance positivo. Foi aí hai uns días o percebe, máis onte incluso foi un pouco barato o percebe, pero bueno, a navalla os días que se foi tamén non baixou de 15 euros, o que o percebe, aunque non é de moita calidade, pois tamén se vai aguantando, a non ser que, claro, ao quedarse o marchán, o percebe é un problema que é habitual de toda a tempada. Cando hai moito recurso, cando hai moito no mercado, pois sempre baixa o precio.